Onte reuníronse as comunidades autónomas do PP. Primeira cuestión, non sabemos que camiseta vai levar Marta Fernández Currás, se vai levar a camiseta de Galiza ou vai levar a camiseta de Rajoy. Témome que máis ben o segundo, non? Os intereses aí, xa din os clásicos, que non se pode servir a dous señores, e servir o PP e servir a Galiza, pois é bastante incompatible, iso en primeiro lugar. E en segundo lugar, sabemos, a Xunta de Galiza vai demandar 243 millóns e o adiamento do pago dos anticipos a conta correspondentes aos anos 2008 e 2009, e o goberno se adiantou, non? Por voz de algúns dos seus representantes autorizados, o goberno español, que non vai acceder a ninguna desas pretensións. Polo demais, vaise por tamén en riba da mesa un financiamento suplementario para a sanidade, parece que tampouco se vai adiantar nada por aí, e nos estamos no Parlamento de Galiza, aparte de poñer de manifesto, non? Que o goberno español está seguindo unha política que, desde logo, non asegura o financiamento que necesitan os servizos públicos galegos, nin a sanidade, nin a educación, estamos vendo hoxe tampouco os servizos sociais, tamén temos que dicir que o goberno galego ten unha nula capacidade negociadora, porque nisto, como noutras materias, prioriza os intereses do Partido Popular sobre os intereses de Galiza. Hoxe o goberno galego vai ao Consello de Política Fiscal e Financeira a non conseguir ningún acordo. Por qué? Porque non conseguir ningún acordo permítelle dúas cousas. Unha, seguir en Galiza xustificando recortes. Se ha dicho a conselleira, se non traemos 243 millóns de Madrid, teremos que seguir recortando. Pero que é o que estaban facendo? En segundo lugar, permítelles seguir pavimentando con parados galegos, con dependentes que non teñen prestación, é dicir, co malestar dos galegos e das galegas, o camiño de Rajoy a Moncloa. Iso é o que está sucedendo. Se houvese un goberno galego digno de tal nome, o que tiña que facer xa é denunciar un sistema de financiamento que ela asinou en contra do mandato parlamentario e que un sistema discriminatorio claramente insuficiente para Galiza. Ese é o tema de fondo.